pois tamén o que parece ser entre que a mocidade que quere callar esa estranxerización da nosa lingua. Así está, así se ve, que sobre todo nas carreiras técnicas facíamos unhas medias, unhas porcentaxes na Coruña, onde, por exemplo, en económicas ou en informática daba unha porcentaxe total de 95% de aulas en español fronte ao 5% en galego. Vese sobre todo nas carreiras de tipo técnico. Entón, que ten que ser isto? A universidade ten que ser un motor de normalización, sí, pero dos tantos é inserido tamén nunhas administracións que respeten a lingua, cousa que actualmente en Galiza non se dá polos dous partidos que son apéndices de partidos do Estado. Máis preguntas? No referente ao, que falamos de cambiar os nomes dos povos, cal sería unha das vías para solucionar iso? Sería a normalización unha vía para solucionar? Perdón, é que... Pode falar un poquinho máis alto? Fala un poquinho máis alto, a ver si... No que falou Francisco de cambiar os nomes dos povos galegos, cal sería unha vía para solucionar iso? Para solucionar iso. Sí, sería a normalización unha vía para porlle algo de solución. Os nomes formal e teóricamente e legalmente xa están cambiados e de feito cambiáronse porque quixeron as propias institucións respeitando a lei, non porque ninguén lles obligase a respeitar a lei. Fixadevos que país que temos leis que se queren non se respeitan. O exemplo claro foi a Coruña, non? Sabiches que hasta que chegou un goberno bipartito e de mala gaña, de moi mala gaña por parte do PSOE, se aceptou o topónimo oficial da Coruña desde o ano 1883. O sea, desde 83 hasta 2007, violando unha lei, e non pasou nada. Eu violo unha lei e méteme en Chirona. Quero dizer que é intolerable, non? Eso vos demostra como é a cuestión. Ora, no papel, fixado vostede que extremo é racional, é xusto, é lóxico, que no ano 83 ninguén dubidou, ninguén, no Parlamento galego, e era un Parlamento con 95% de forzas españolas, é dicir, entre a AP e o PSOE tiñan unha maioría abafante hasta o extremo de que o nacionalismo era residual. Bueno, pois fixeron unha lei donde eles mesmos, porque eran persoas en eso normais, a pesar de que falasen español e todo isto, que dixeron, bueno, isto un país con 50.000, 30.000 topónimos, donde está todo feito un híbrido incoherente, unha chafallada, isto temos que arreglalo. Entón, que dixeron, bueno, pois vamos a facer unha norma pola cal o nomenclator oficial, a toponimia oficial, non é o que eu diga particularmente, que podo decir como queira, como se me quero reír, a oficial vai ser a forma originaria. Entón dixeron, Sanxenxo, porque non pode ser Sanjenjo, porque Sanjenjo non é español. Sanjenjo é unha cousa estrepitosamente, fonolóxicamente española, pero é unha burla, é unha burla. Vos te catades, é a mala hostia dun señores que dicen, no, e agora ya aquí le clavo isto porque me dá la gana, non? Entón, bueno, eles dixeron, bueno, pois poñemos todo no originario e tal. Que acontece? Que hai cousas desas que se fixeron relativamente hai pouco, a mellor hai un século, outras hai 2, outras hai 3, e outras, como a Coruña, fixéronse no século XIV. Entón, claro, o grau de enquistamento dos decatades é distinto. E depois tamén, sabes que as cousas se estudan en función da importancia do suxeito que se ve aludido. Claro, pero entón, para darlle a volta, que teríamos que facer unha nova norma ou dentro da normalización contémplase tamén ese punto? Non, isto está todo xa contemplado, está todo incluso prescrito polas autoridades académicas oficiais, é dicir, quen viola agora iso é porque quere, e ademais en eso houve un consenso absoluto. É unha das poucas partes prescritivas da lei de normalización, ademais, que di que as formas oficiais dos topónimos é a galega. Pero por ese motivo, non porque foran nacionalistas, sino porque dixeron, bueno, isto é un desastre de tal calibre, non podemos ter un niño de la guía aí, vos dades conta. É dicir, é que son cousas que son aberracións. Isto non é un problema de ser máis, son aberracións, burlas. E as burlas un país non as ten por que tolerar. Digo eu. Vamos. Algunha pregunta máis? Si hai unha pregunta aquí diante. Bueno, lembro que os da sala 4 podedes achegarvos ata a sala 1 se queredes facer algunha pregunta. Si, bons días. Con respecto ás diferencias entre Cataluña, Galiza e tal, estamos vendo que os partidos sempre van a tomar posición segundo os seus intereses e o rédito político que lle podan sacar. Aquí en Galiza tampouco nos libramos, xa o PP e o PSOE
xa non esperamos en todas as partes na que ten participación nos gobernos, pero aquí vostede, Francisco, é dun partido político que é o BNG, e con respecto a isto tamén quería referirme ás galiscolas, que é un tema que se tratou moito polo novo goberno, e antes de que moita xente escoitara falar sobre as galiscolas, había un proxecto xa casi posto en marcha, que era a nivel autoxerido por os pais, que por unha inversión de non sei se eran igual 15.000 euros, unha cousa así, se poñen en andamento unhas escolas bilingües, coa lingua principal era o galego, e despois lingua estranxera e inglés, e pois, creo que era para nenos de 0 a 3 anos en principio, despois ampliável. Esa idea foise espallando por toda Galiza a nivel de centros sociais e determinados ambientes nacionalistas, non a nivel dos medios ni nada disso, como ten máis a man o BNG. E despois, cando chegou o goberno o BNG, colleu esta idea e en vez de potenciala, xa que isto sería máis fácil, porque xa tendo unha idea dun proxecto monolingüe, colleuse esa idea para sacarlle, na miña opinión, rédito político, e utilizouse para esa idea a nivel público, para a ensinanza pública, o cal vimos que se non tes perspectivas dun goberno duradeiro, que ao final non durou, pois vimos que ao final non chegaron a nada e que deron pé a que outro partido derrogara todo e se aproveitara desto para chegar a onde está. Entón, quería comentar un pouco a idea que se tiña no inicio sobre as galiscolas, se sabía o tema este do proxecto anterior, e se ve factível, a parte do primeiro como máis positivo, xa que era autoxerido e eran os países que tomaban a decisión e tiñan unha decisión pois máis a parte monolingüe e máis proclive a potenciar o galego, que esta última que vimos que tampouco tivo moito efecto. Bueno, vamos comentar tres cousas respecto do que ti estás planteando, non? Primeiro, non sei se empezar polo... Vamos ver, vou comezar primeiro polo que a ti polo que tes interés, non? A iniciativa social de base para facer escola infantil en lingua galega ou bilingüe con inglés ou con o que faga falta, non sei. Bueno, vamos ver. Eu faloche un pouco por experiencia, non? Ti sabes que cando hai un grupo social ou grupos sociais que intentan un obxectivo, se iso ten certa potencialidade e certa forza, acaban logrando dunha maneira mellor diseminada, minoritaria, pero acaba aparecendo, non? Home, eu respeito moito esa opción e incluso me parece que non sería negativa, outra cosa que pudera promovela directamente unha organización como o BNG, porque aí nos metemos nun tema de moita discusión que é ensino público, ensino privado, inda que seña concertado. Ti sabes que o BNG ten na súa matriz unha cousa que ven marcando moito desde sempre, que é a defensa do ensino público. Bueno, entón, como debate político dentro do BNG, optar por poñer escolas privadas, aínda que sean de iniciativa de base social, resulta unha cousa en principio inasumible. En principio, que pasa? Que quen queira montar eso, se realmente ten mínima forza, mínima coordinación e a materia mínima, pode facelo. E é moi distinto que o monten